Hola a todas e todos. Bueno, pois estou aquí para explicarvos un pouco o sistema que estou empregando agora na miña gaita. Moitos estadesme a preguntar en que consiste, que entón este é o motivo principal de facer este pequeniño vídeo, non? Ben, este sabedes o sistema que eu estou a empregar, que é un sistema debuxante que xa tiña feito o Obradoiro Seibanes, se non recordo mal, pois a comezos mediados dos 90, non? Eles fixeron para ter un punteiro grave no mesmo folio que foron, creo recordar que era un punteiro de regrave, pero non recordo máis exactamente, non? Ben, este é un poquinho máis grande que o que eu estou a empregar agora habitualmente, veis a diferencia. Este emprego sobre todo para leiros máis graves que teñen unha palleta pois máis longa, non? Entonces, para que quede un toque, non? Que sí, funciona moi ben. Ben, o sistema este, un fol, un pollón moito máis corto, que isto sí que non é ninguna novedade, non? Xa podemos ver nas musas medievais, non? Este tipo de sistema, non? Que ainda tiño que cortar un poquinho máis, pero que por lo de agora venme bastante ben. Ben, o sistema debuxante que eles tiñan, tiñan esta especie de marquiña aquí, de prolocación, que eles empregaban, se non é móvil ni nada, non? Eles empregaban simplemente para poñer aquí unha especie de farrapos, o sea, un adorno, pero denme unha idea, non? Dixen, ostras, pero iso podemos facer que sexa unha peza móvil, entonces así conseguir modificar a velocidade de aire e a presión, como, pois, reducindo ou aumentando a cámara, polo cal a velocidade será máis rápida ou máis lenta en función de canto abramos ou canto cerramos, non? Ao final é o coñecido como efecto Venturi, non? Eu non son ningún especialista en física, pero, bueno, podedes na rede contido sobre isto para poder ler sobre mecánica de fluidos, non? Ben, cal é o objetivo disto? Sobre todo, ter moita máis facilidade no que é a flexibilidade. A que quero falar con flexibilidade? Pois os cambios de registro, cambios de octava, etc. Claro, moita xente pensa que ir ao agudo, pero non é ir ao agudo, sobre todo o dificultoso é ir do agudo ao grave. Nun instrumento de soplo directo, no que tú contratas, por exemplo, directamente ca boca, ou cos beizos, e co teu aire directo, o instrumento é moito máis sinxela as voltas, non? Podes cambiar incluso a posición da tua boca e tal, para os graves, non? Ter moito máis a garganta. Aquí temos o problema o ventaxe, xa deixo a que cada un decida, non? De que temos un instrumento de soplo asistido, non? Un soplo directo, entón, pouco podemos facer lonxe de a calidade de temperatura que nos emitamos dese aire e despois todo fregamos nos dedos. Entón, temos que ter a posibilidade de poder controlar dentro do posible o máis que se pode, para a redundancia, a emisión do son, e sobre todo iso, para esta flexibilidade, as velocidades deseadas. Este foi o principal objetivo. Ben, vedes que é bastante simple en canto que está furado e ten marxen, que evidentemente hai que calcular ese marxen para que non toque na palleta. É un corcho que nos podemos mover, subir e baixar, non? Ben, vou a poñer unha gaita para que vexades como se fai. Ora, teño fechado de todo. Volver, non? A ver, podía facelo forzando, cambiando un pouco as velocidades do ar, co brazo, co aire, pero vamos a probar a ver, sin modificar, abrir un pouquinho aquí a ver que pasa.
volver además a tocar con un poquinho máis de profundidade. Cambios que son incluso bastante dificultosos, como este caso, ¿no? Vale. Todo esto pensado para tocar con bordón, claro. Así conseguimos ter moita máis facilidade. Vamos ir a unha nota que sempre adoita dar problemas porque como está construído o punteiro que sale por detrás, ¿no? Que é para ser re bemol ou do sostenido, como quillades chamarlle, que claro, ao salir por detrás ten un timbre moito máis opaco, moito máis cerradiño. Entón, a nada que aumenta a velocidade do aire, salta o primeiro dos armónicos, ao oitavo, ¿no? Entón, vamos a ver, volvín a fechar de todo, a ver que pasa. Entonces puedo hacer ahora abrir un poquillo aquí. Increíble. Unha salvajada o que pode influir isto. De verdad que non estou facendo absolutamente nada máis que modificar aquí. Pero é increíble, entón, o cambio que podemos conseguir con algo tan simple como este mecanismo, ¿no? Eu doulle dende aquí as grazas ao Obradoiro Silvano por escoitar sempre as miñas tolerías ao respecto, ¿no? Pero neste caso é algo tan simple, tan funcional. Ben, outra das cousas era que este sistema, se deixabas o punteiro introducido, né, condensaba un pouco de saliva, ¿no? Entonces, tamén é moi bom por isto, ¿no? Desmontas e por iso puxemos este cordón, ¿no? Para que aquí non se escape e así cando guardemos ter a polleta protegida pero que este respirando, que este dando o ar, ¿no? Entón, este é o sistema. De verdade que non é que se poida facer algo que antes non puideras facer, ¿no? Porque máis ou menos iba facendo con máis ou menos, pero precisamente aí creo que onde está o quiz da cuestión, ¿no? Precisamente niso, ¿no? En reducir o esforzo logo. Se hai algo que sale mal, que pasa moitas veces, a veces ahora que está pagando unha cousa que pasou que fora cousa da miña persona, non do instrumento tanto, ¿no? Que moitas veces, crédeme que había cousas que non só eran cuestión técnica de que tamén, ¿no? Que se estuda, pero hai veces que determinadas cousas eran por iso, por como chega o aire, ¿no? Quizás a nosa asignatura pendiente, ¿no? Na gaita. No outro instrumento de soplo directo é unha necesidade imperiosa, ¿no? O control do aire. Aquí tamén, o que pasa é que o terofol parece que con que chega aire todo o tempo e os requerimentos de operadores veces que non é dun nivel de exigencia tan alto como para ter un control absoluto sobre o aire, ¿no? Cada vez irá máis niso, ¿no? Ahora na necesidade disto, ¿no? Os repertorios van mudando, os contextos van mudando, ¿no? Con isto non estou dicindo que sexan de resolver, estou dicindo que é así. Nada, calquera dúbida que teñades ou que sexa, non dudedes en preguntar. Gracias.